Galegos no Mundo visita hoxe Canadá. Estamos nunha das metrópoles máis vibrantes de Norteamérica, Montreal. Aquí falase francés, pero tamén inglés ou ambas, xa que é unha cidade completamente bilingüe. Tolerante, chea de actividades, sobre todo durante o verán, e cun marcado carácter europeo. Imos ver como lle vai os galegos que viven aquí. Benvidos a Montreal. Des anges dandis dans ce plumage ont mis en lumière mon passage. Le soleil inonde le terminal, le DAB fait danser mes scandales en format original. Je rentre a Montréal. Moi deportista xente aquí. Sí, aquí como vedes están todo o día facendo deporte. Son, bueno, así están logo deportes. Este está en cautiverio, hai nos tamén salvajes. De ternera gallega que temos aquí no Quebec. Estamos en el Jardín Chino, que tamén é o jardín máis grande fora de China. E é unha zona que unha montaña que se parece tamén moito a donde eu nacín, en Caurel, no? As montañas de Lugo. E aquí chegou o mes de maio e asusteime de que estuveran as chavalas jóvenes medias destapadas. E moi guapas, cuidado, en Montreal hai mulleres moi lindas tamén. Montreal estás a converter nun dos sitios favoritos para a industria dos videoxogos. Nela traballa desde hai 5 meses Guillermo Vidal, que veu coa súa moza probar sorte en Canadá. Hola, Guillermo. Hola, que tal? Benvidos a Montreal. Son Guillermo, llevo aquí 5 meses, son de Santiago, pero vivo en Bugallido. Son un probador de videoxogos. Vaya vista, Guillermo, onde estamos? Pois sí, estamos aquí no mirador do Parque Monroyal, unha das zonas máis fermosas da cidade, onde se pode divisar prácticamente toda a cidade, todo o centro de Montreal e o río San Lorenzo, ao fondo. Ti por que viñeches a Montreal? Pois eu viñe un pouco, bueno, porque viñe coa miña parexa, con Preciosa, e vimos os dous un pouco buscando aventura, non? A crise axudou un pouco, pero bueno, tamén era voluntario, o sea, non estamos aquí forzados. Porque tiñas traballo lá ou que? Sí, os dous tiñamos traballo e os dous o deixamos, miráronnos un pouco como a locos, pero bueno, mereceu a pena. É moi grande a cidade? Sí, en extensión é moi grande. En población non é tan grande, pero o que pasa é que a maioría da xente vive en casas moi baixas, de 2 ou 3 plantas, e logo aquí temos o centro de oficinas, o downtown, que é onde se acumula todas as empresas de Montreal. Moi boas vistas. Agora onde imos? Pois mira, vamos baixar por aquí polo parque e vamos chegar ao barrio do Plató, que é onde vivimos nós. Moi deportista xente aquí. Sí, aquí como vedes están todo o día facendo deporte. Entón, bueno, así están logo deportes. E ti sabes estas escaleiras así ou que? Bueno, eu máis tranquilo, que senón dame algo. Pero esta xente está baixando e subindo todo o día, non paran. Le patron te raconte que t'es adroit et gentil, sois sûr que t'es le nigaud qui fait marcher son bateau. Attends-moi, petit gars, tu vas tomber si je suis pas là. Le plaisir de l'un, c'est de voir l'autre se casser le cou. Bueno, pues estamos aquí no barrio do Plató, bueno, estamos aquí delante de un mercado, de un particular que é moi típico en Montreal, en toda Norteamérica, é moi típico sacar as cousas cando te cambias de casa ou cando te sobra algo, pois é moi típico vendelo na calle, non hai problema para facelo. Que cambia moito de casa? Sí, aquí os contratos de alquiler son de 1 de xullo a 30 de xuño. Hai un día en que aquí é moi típico, chamase o Día da Mudanza, porque a máis coincide co Día de Canadá, que é 1 de xullo. Hai moitísima xente que sae a calle, vese moitísimos camións de mudanzas, e, bueno, ademais aquí, como é moi típico o alquiler, pois nótese máis, non? Esta é a nosa calle, a calle Laval. O alquiler non é moi caro aquí, pagamos aproximadamente $800 entre os dous, entón está bastante ben. Este é a tua bici? Non, esta non é. A miña bici é do sistema público de aquí de Montreal, que ten un sistema que pagamos unha anualidade e podemos coller bicis sempre cando queramos e deixarlos noutro lado, entón é moito máis cómodo.
Bueno, pois por aquí vou a traballar todos os días en bicicleta, vou por aquí por toda esta rúa. Ali ao fondo está o Parque Monroyal, onde estivemos antes. En que traballas? Traballo de probador de videoxogos, probando videoxogos. Eu, concretamente, miro todo o que é a traducción dos videoxogos, que este todo ben, que non haya erros de solapamento e tal, é un pouco eso que fago. E agora andimos? Agora imos comer aquí na Banquís, que é un sitio típico de aquí, onde podemos comer a putín, que é a comida típica. Pois imos que hai fame. Moi ben. Pois este é o plato típico de aquí de Monreal, chamase a putín, está composta de patatas fritas, o queixo e unha salsa que se chama gravy. Bueno, este é a normal e logo temos as distintas variedades. Que botas de menos de comer? Pois, home, aquí o queixo é carísimo, entón temos que limitar un pouco o consumo e tamén o polo é moi caro tamén. Entón que comes? Carne? Sí, a carne de vaca curiosamente máis barata que o cerdo, por exemplo. Entón comemos bastante, bueno, non nos limitamos tampouco, non pasamos fame, pero bueno, sí, algúns produtos hai que non consumirlos porque son moi caros. Veña, pois comemos. Venga, a comer. Bienvenue sur la rue Saint-Denis de Montréal. Somewhere I can walk alone and leave myself behind. I'm thankful for my country home. It gives me peace of mind. Esta é a Rúa Saint-Denis, que é unha rúa moi animada do barrio latino, é unha das favoritas da miña moza, que vamos a encontrar agora, que ven en bici de traballar, vamos a encontrarla agora. Mira, aquí está preciosa, a miña moza. Tamén anda en bici? Sí, gustalle moito e aquí utilízase moito a bicicleta. Que che pasou? A ver. Hola, preciosa. Hola. Hola, ¿qué tal? Respondes ao nome, Gracias. Entón este é o sistema de bicicletas que hai aquí en Montreal? Sí, utilízase moito, bueno, é o mesmo que hai en Santiago, pero aquí úsase moito máis, de feito ás veces chego e non hai bicis. E ti a que te dedicas? Pois eu traballo como contable nunha empresa de marketing e estou moi contenta. E como é que viñestes os dous xuntos? Pois pedimos o visado os dous ao mesmo tempo e conseguímolo e decidimos deixalo todo e vir para aquí. Traballabades alá os dous? Sí, os dous. El era financiero e eu auditora contable. Pero decidimos venirnos. Sodes novos, aínda podedes ir a aventura, non? Claro. Pois estamos aquí no barrio gay de Monreal. Monreal é unha cidade moi tolerante. De feito, a comunidade gay aquí en Monreal é unha das máis importantes en Norteamérica. Este ambiente. Chegasteis na semana do Festival de Jazz Internacional, un dos festivales aquí en Monreal máis recoñecidos, porque Monreal ten máis de 40 festivais ao ano e bueno, moi importante. Agora vamos coñecer uns amigos que fixemos aquí en Monreal. Hola, que tal? Bueno, estades entón, xa tedes amigos de todos os sitios, sí. Estades ben aquí, tienes que dar para moito tempo. Bueno, a ver o que pasa. Estamos aí indecisos. Se podemos retornar, pues retornaremos. Se non, se estamos ben aquí, quedaremos, claro. Bueno, pues chegou a despedida. Bueno, unha pena. Mandar un saúdo a mamá, decirle que estades ben. Sí, un saúdo a todos os galegos que nos están vendo. Veña, disfruta do Festival de Jazz. Chao. Chao. Manolo chegou cos seus pais a Canadá de pequeniño. Di que o arrincaron de Bergondo para traelo a Montreal. Imos dar un paseo con el pola cidade que o viu medrar. Empezamos a visita no fermoso Xardín Botánico. Hola, Manolo. Hola, galegos.
Bem-vindos, bienvenue, welcome to Montreal. Son Manolo, son de Borgondo, levo 45 anos aquí, son pintor. Manolo, estamos no Canadá. Sí, pues aquí estamos, no Jardín Botánico, que é uno dos jardins máis grandes das Américas. E estamos en el Jardín Chino, que tamén é o jardín máis grande fora de China. Pois eu levo 45 anos aquí. Daí ese acento, non? Que te nos presentaches en trilingüe. Bueno, ti falarás 4 idiomas, polo menos. Falo 4 e embarou outras máis. Italiano un pouco e... galego tamén. Porque aquí que hai 2 idiomas oficiais, como é a cousa? Pois aquí hai 2 idiomas, lenguas oficiais, francés máis o inglés. Nesta provincia falase máis francés. Tío, galego falan moi ben. Vas moito por alá? De vez en cando, cada 2 anos máis ou menos, paso unha semaninha aí, porque máis ben pasamos o tempo no sur de España, onde é a miña muller. Pero meus pais falo sempre galego con eles. Moi ben, paseamos un pouco entón. Vamos. Para manter esto... Pues imagínate, todas as flores que hai, todos os árboles, se necesita moita xente para mantener isto. E no inverno? E no inverno fechan todo, tapan todas as plantas, e só quedan os invernadeiros e o insectarium, que é onde hai os insectos e eso. Para o demais, queda todo fechado. É moi chulo, Moi chulos. Aquí tamén celebranse moitas bodas, e tamén moita xente ven a echar fotos aquí. Por supuesto, cando me casei eu tamén echamos as fotos. Sí? E justamente a miña muller, que xa vou a presentar, vino aquí e nos trajo unas fotos. E onde está a tua muller? A miña muller anda por aí escondida, non sei. María. Ten medo. Ten medo de ver. A ver, María. Hola, que tal? Que tal? Esa Mónica, un bico. Encantado. Pois a ver, nena, enséñales aí que guapos estábamos. A ver. Aquí tenemos una. Que anos tiñas, Fer? 20 años. E ti? Eu 22. Parece que fue allá, ¿no? Fai pouco tempo. Verdad. 25 anos nada máis. Como vos coñecestes? Pois ela é de Murcia. Estaba aquí de vacacións e o meu futuro cuñado traballaba con nós. E, pois, un día entrei na casa porque tardaba en salir. E cando entrei, pois, entrei así. Ei, que pasa? Que non estás fora? E la encontrei a ela, pero así, estaba así. E pois xa nada, xa me enamorei. Que queres facer? Ya acabouse, xa. A ti pasouche o mesmo con él? Me gustaba todo de él. Sí. Me gusta porque me trata más bien como una princesa y la buena persona que era. O sea que... Y tuve que venirme de España rápido porque como llamaba todos los días a casa, digo, este se va a arruinar. Me voy para allá antes de que se quede arruinado. ¿Por insistencia? Nos conocimos solo 5 días, ¿no? No, nos conocimos un miércoles y yo me marchaba el sábado para España. Y 2 meses después regresé para nuevo. 2 meses ya estaba aquí. Y así levades tanto tiempo, ¿eh? Pues 26 años. ¿Enamorados? Enamorados siempre. Así me gusta. Así hay que ser. Bueno, cariño, luego nos vemos más tarde en casa. Chao. Chao, María. Pues ahora seguimos y vamos a ir a visitar el Estadio Olímpico, que é a torre máis alta do mundo inclinada, 175 metros de altura ten. Aquí estamos subindo ahora mismo a torre, vamos inclinados a 45 grados e se ve o Jardín Botánico. Desde aquí se aprecia bastante máis o grande que é e vemos aí o Jardín Chino. E aquí á dereita pues está nuestro Riazor,
O o noso balaído. Tamén. Claro, serás do Depor. Es un pouco do Depor, sí, soy do Depor. Alá ao fondo é a Villa Olímpica, aí é onde quedaron os atletas durante as Olimpiadas. En que ano foron? En el 76. Pero esta torre ainda durou casi outros 10 anos en terminarse, 11 creo. Antes non fueron capaces de terminar. Y bueno, y ainda estamos pagando esto. Aquí tamén pasa eso, ou que? Sí, aquí pasa eso tamén. Y hubo mucho lío y tuvieron que meter una tasa especial sobre el tabaco para poder pagar todo este hormigón, que son más de 400.000 metros cúbicos de hormigón. O sea, pagaron los fumadores esta tarde. Sí, y después se queixan de nos. ¿Y de otro lado? Bueno, pues aquí se aprecia bien la ciudad. Está o Ponte Jacques-Cartier, tes a Isla Santa Helena, tes a Isla Notre Dame, que está un pouco máis atrás, donde corre Fernandinho en la Fórmula 1. Bueno, estamos en o bello Porto e vamos a ir tipos turista a dar unha volta por as calles de Montreal. Galegos do mundo, welcome to Montreal. Moi turística esta zona, non? Sí, moi turística. Aquí estamos no Porto. Aquí chegaban ao principio barcos ingleses, franceses. Os indios hasta en canoa chegaban aquí cas peles. Sí? Sí. Pero ahora a mellor maneira de ver a bella ciudad é a pé. E a eso vamos. Pues aquí estamos en la iglesia de Notre Dame. Está la Plaza de Armas. Esta é a segunda iglesia. A primeira la derrumbaron e fixeron esta nova. Aquí tamén está a estatua do que fundou Montreal, que se chama de Maisonneuve. E aquí tenemos a calle Santiago, para que vexas que aquí tamén hai Santiago. E esta calle se usa moito para filmar películas del viejo Nueva York o viejos partes de los Estados Unidos. ¿Y por qué? ¿Por qué filman aquí? Porque los edificios se parecen moito al viejo Nueva York. E ademais é moito máis barato filmar aquí para os americanos que nos Estados Unidos. Outra cousa distinta que ten é que antes non se deixaba edificar edificios máis altos que as torres de la catedral. Tuvieron que pedir un permiso especial al Vaticano que les deixou hacer edificios máis grandes. Pues aquí estamos en la calle máis bella de Montreal, que é São Paulo, San Paul, e como ves, a ciudad esta é moi diferente de muchas ciudades americanas. Moi poucas ciudades americanas guardan o casco vello así. Ves que están as calles empedradas. Los quebecos, o que se chamamos, que están aquí, son moi europeos, moi europeos. E a xente, como ves, como vistes, son moi gentiles, sempre preparados a axudar, sempre sonrientes. Se parecen moito a Galicia, ou Europa en general. Sí. Pues aquí estamos en mi barrio, estamos a 10 minutos de Montreal, aquí é a miña casa, aquí tes o carro de combate meu do traballo, e agora vamos a conocer a razón porque estou aquí en Montreal. Pasade para dentro. E non tes chave? Non, aquí chave de noite nada máis. Poucas veces, durante o día non cerramos a porta. É seguro ou que? Sí, é bastante seguro, aquí non. É raro que pase algo. Pois aquí tes meu xardín, aí está o cenador, comemos aí de vez en cando, está envaiado por os mosquitos, aquí hai moitos pola noite, a piscina,
E aquí están meus pais, María e Manolo. Hola, María, Manolo. Hola, como estás? Que ben se vive aquí, non? Sí. Non hai queixa. Está ben. Canto levades aquí? 45 anos. 45 anos. Igual que a él. A ver, ponte aquí un a teus pais, ó. Xa que te trouxeron, non, pa aquí. Estes foron os que me arrancaron da lá. Arrancaron? Sí. De onde? De Bergondo, non? De Bergondo, sí. E a que vos dedicastes aquí en Canadá? Eu a traballar, cuidar os nenos, despois que así que foron grandes, empecé a traballar en unha manufactura de roupa, de nenos. E agora, pois... Eu era o pintor. Outro pintor máis. De tal pai, tal fillo. Sí, aí salimos. E quen pinta mellor? Agora é o fillo, porque é máis novo. Eu agora non traballo xa. Ahora retirado. Sí. E ides moito alá, a Bergondo? A Bergondo? Poucas veces. Xa hai tempo que non vamos alá. Non nos botades de menos? Ben, seguro, estamos, pero estamos aquí... Estamos moi lonxe. Ai, María, así me gusta, empanada. ¿Ese quién es? Este es Vino, el perrito de casa y el que pronto va a ir a Galicia a que todo el mundo lo conozca. Muy bien, pues ya que estamos en familia, Coca incluido, despedímonos aquí, ¿no? Bueno, pues besos y abrazos a toda mi familia allá, sobre todo la de Betanzos y la de Louvre, que los echo mucho de menos. Y gracias a vosotros por venir con nosotros. Hasta luego, gracias. Gracias a vos, chao. Gerardo dedícase ao negocio inmobiliario. Imos coñecer o barrio onde vive na cidade de Montreal. Tamén nos levará a Rivière Rouge, unha típica e fermosa paisaxe onde ten a súa segunda vivenda. Bos días, Gerardo. Hola, Mónica, benvidos a Montreal. Son Gerardo, de Santa María de Tebra, Tomiño. Levo aquí máis de 40 anos e dedico-me á mobiliaria e xa me estou facendo vello aquí en Montreal. Gerardo, así que vives aquí? Sí, aquí este é o barrio Vilarei. Xa vivo aquí hai máis de 20 anos. Este é a nosa casa. Este é un barrio tranquilo, aproximadamente a 5 minutos do centro da cidade. Acercaron, entón, aquí? Sí, bueno, unha casa como esta anda sobre... serían euros, 1 millón de euros aproximadamente. Se falló, Bueno, todas partes están caras. Uno dos lugares máis tranquilos da ciudad. Pois imos dar unha volta por o barrio para Sí, conhecelo. vamos a conocer un pouco máis outras partes. Que parque máis chulo? Sí, este é o Parque Xarrí, donde eu viño a andar de bicicleta todas as mañáns. Ai, sí? E a miña muller ven a camiñar. Temos tamén o Estadio Nepri, que é onde veñe Nadal a facer a competición internacional de tenis. Tamén hai boxeo, hai varias actividades de deporte. E a que hora te levantas por a mañán? Ves todas as mañás a que hora? Sobre as 7 da mañá. Carai, madrugades, Bueno, máis que a cama. E ahora onde imos, Gerardo? Bueno, agora vamos ao mercado, onde facemos as compras de todos os días. Oh, so long, and we began to laugh and cry and laugh about it all. Aquí estamos no mercado Xantalón e vamos a ver o que hai hoxe. Canta variedade? Sí, mira, o maíz, que é unha cousa que aquí é moi típico. En Galicia solo comen os cerdos. Despois, ao outro lado, temos bluets. Que son bluets? Bluets son arándanos, é moi típico daqui. Este posto de que? Sí, bueno, este é un dos produtos máis típicos que hai aquí no Quebec. É que é unha especie de miel, pero sale dos árboles, é como unha resina de árbol. Como se chama? Isto é sirop de arable. Isto é o que vamos a colar, levándolo para probar en Galicia. Ai, bueno. E con que se acompaña? A que se lle bota? Este é bueno para poner las crepas, las fillosas. Filloas. É moi bueno para muchas cosas de piel e todo. É un produto que recomendan os médicos. Merci. Seguimos? Seguimos, para dentro, vamos. Just the memory of laughter and the living out of life. Bueno, o mercado xa está máis ou menos visto. Agora vamos dar unha volta ás aforas de Montreal. We'd never have said goodbye.
Canada. Trouxechenos as cataratas do Niágara. No, bueno, non é ben as cataratas de Niágara. Aquí é a Rivière Rouge, un pequeno salto que as cataratas en miniatura. E aquí que se pesca? Aquí pescase a truita salmonada, doré, o axicán. E pescas? Eu sí, pero eu anduve moito tempo a pesca do dólar. Agora deixa me dedico máis á pesca natural. Por eso viñeches a Montreal, non? Exactamente, exactamente. E te dedicaches a mobiliaria sempre. É moi bonito. Sí, bueno, ten a súa beleza. Mira, Mónica, a ver se sabes de que é isto. A bandeira de Canadá. Exactamente, este é o símbolo do Canadá, da bandeira. E aquí está cheo todo a ribeira destes árboles e doutros. Mira, e de moscas tamén. De moscas tamén, de moscas non faltan. Hai moita humidade aquí, verdad? Sí, especialmente estes días así, húmedos, é cando máis mosca hai. Mosca negra, o que chamamos lá mosca de cabalo. Ai, sí, son as mesmas, sí. Moi parecidas. Gerardo, eses que son? Estes son os ciervos. Estes están en cautiverio, hainos tamén salvajes, pero estes son para levamento de carne, como se fora a ternera gallega en Galicia. Esta é a ternera gallega que temos aquí no Quebec. No Quebec, que esta é a provincia que é a que pertence a Montreal, non? Sí, esta é a Rivière Rouge. Por que escolliches Montreal? Bueno, eu escolli Montreal porque estaban aquí meus irmáns, vim para cá, despois eles marcharon, e eu quedeime por aquí. Ai, moi ben. Xa hai moitos anos que se foron, e agora... E valos ver? Sí, de vez en cuando, unha vez por ano, vamos ali unhas 4 ou 5 semanas. Este non te recorda algo a Galicia, que é moi verde? Sí, polo verde que é, se parece moito a Galicia, super tranquilo. Aquí veñen a facer o rafting, e aquí na traseira están os clubes de rafting. Ti faz rafting? Eu xa fixen, agora xa me encontro un pouco pesado para facer isto. Que bao. Bueno. Ceux qui ont su ne pas se taire. Partout sur terre, les hommes font encore plus de misère. C'est à notre tour d'arrêter de faire semblant. Que, gustouche a excursión, Mónica? Moito. Bueno, entón agora comprendexe porque eu que fixen aquí a miña segunda residencia. Paljo te había valer a profesión. Claro, é eso. Para escoller o mellor sitio. Tempo lobounos para encontramos algo bo. Podemos entrar? Agora vamos a entrar, que está aquí xa a miña muller esperándonos para con un churrasco e xa están afamados de esperar por nós. Veña. Pasade. Estos son os amigos de Lalín. A ver, de onde sodes? Son de Lalín. Son a muller de solitario e fai 30 anos que estamos aquí no Canadá. E que tes aí? Aquí teño chourizos gallegos feitos por mí. Aquí? Que os falas aquí? Que os fago aquí no Canadá. Todos os anos facemos chourizos, para todo o ano, como se estuvéramos en Galicia. E saben como os dalá? Igual? Sí, saben moi ricos, solo que non nos afumamos, secámonos ao frío, porque aquí é un sitio fresco e están moi ricos. Gerardo, que máis hai por aí? Pois está Gregorio, que é o marido de Elsa. E está Flora, que é a miña muller. Se chamame Flora e veño de Tebra, de Tomiño, e se levo aquí moitos anos, 33, 34 anos. Con él canto levas? E casados, porque vai para 35 anos que estamos casados. Sí. Viñestes casados de alá? Sí, viñamos casados de alá. Bueno, galegos en Montreal, de Lalín, de Ourense, de Argentina. Foi un placer coñecervos, especialmente a ti, Gerardo, e a tu muller Flora, grazas por amosarnos. O placer foi noso, e un grande saludo para Tomiño. Veña, ata logo. Chao, Meliño. Chao. Cando a xente de Montreal quere respirar da cidade, vai de excursión a Mont Tremblant. No inverno é perfecto para a práctica do esquí e no verán un dos mellores sitios para contemplar a exuberancia natural do Canadá. Imos de excursión con Eliseo Campos, un galego que ven dunha zona de Galicia igual de fermosa, Folgoso do Courel. Eliseo! Hola galegos, benvenidos a Canadá. Son Eliseo, nací en Mercorim, no Ayuntamiento Folgoso de Courel, son retirado e levo en Canadá 42 anos.
Bueno, pues estamos en la ciudad de Mont-Tremblant, es una ciudad que está a unos 125 kilómetros de Montreal, es una ciudad turística. E por que viñeches a Montreal? Bueno, tiña a miña irmá que xa había venido e outros irmáns máis, e parece que a cousa estaba ben, o país estaba... había moito traballo, había a conocer tamén un pouco outra cousa que non fora Galicia, non? Entonces sería o espírito de emigrar ou de turista para a vida. Estou moi contento de haber vindo, indiscutiblemente. E a que te dedicaches? Pois a traballar na construcción. E agora estás retirado? Ahora sí, ahora estou retirado, completamente retirado, aunque a veces ainda fago algúns traballos particulares, pero normalmente ahora estou retirado. Mira quen ven por aí, que é? Qui êtes-vous, monsieur? Tremblant, debe ser publicidade do povo. Ya, c'est un peu de publicité du peuple de Tremblant. Oh, attention! Attention! Tu bourgeonnes dans ma tête et tu t'enfonces dans mon cerveau. Tu fais ressortir la bête et je sais que tu veux. Que está facendo este home? Pues mira, está botando lo que es el sirope de arce, que é un árbol que ten a folla do Canadá, e que é un estilo de sirope que se bota sobre a neve, vai se envolvendo e vai creando frío como un caramelo. Está moi rico e non é empalagoso, non é moi doce. Aos nenos encántalles, A nenos e a grandes. E iso que é, Eliseo? Pois iso é unha cuba que facían antiguamente para transportar o xirope que recollían nos árboles para aportar ao sitio onde se fai a destilación. E por que iban con ese trineo? Para a neve, como hai tanta neve, é máis fácil de transportar. Parece un pipo de viño. Sí, este é un pipo de viño, pero eu tamén fago viño, xa o veredes en casa. Aquí no Canadá faz viño? Sí, aquí no Canadá facemos viño tamén. Vale, pues verémoslo despois. Agora onde imos? Pois agora vamos ir a coller o telesférico que está aquí abaixo e vamos a subir a montaña, o espectáculo, un paisaje verdadeiramente fantástico. Ti traes moito a túa xente cando ven visitarte aquí? Hombre, claro, porque é unha zona moi bonita e é unha zona que unha montaña que se parece tamén moito a donde eu nacín, en Caurel, ¿no? As montañas de Lugo. Vale, vamos ahora a ir a coller outro telesférico que nos vai a levar un pouco máis arriba da montaña e vai levar un pouco máis de tempo. Ok, vamos, Mónica, para arriba. Ves que, Mónica, estos son as pistas de esquí, porque aquí, como saben, no inverno hai moita neve, é moito frío, se pode chegar aos menos 20, con factor vento podes chegar a estos menos 30, menos 35, e o inverno, como tú sabes, é largo, que entre 5 a 6 meses de neve. Pois xa ves a vista que temos aquí co lago de Mont-Tremblant, el pueblo aí abajo, e como sabedes, a grande extensión de Canadá ten un 30% de lagos en todo Canadá, por eso somos tan pouca población, que debe haber como uns 32 millóns de habitantes. Temos o lago superior, que é un lago dos máis grandes do mundo de agua dulce, en Terra Nova, todo eso por aí está cheo de lagos, e por eso temos tanta auga. Pois mira, agora se estuvera un día clarito que de sol casi podríamos ver Montreal desta zona de por aquí, pero como está un pouco nublado, pois non se pode ver. E ti ves aquí a esquiar? No, eu nunca puxen esquís na miña vida. Cando cheguei aquí xa era maior, de 24 anos, entonces non me dediquei a esquiar, sino máis ben a traballar. E agora que estás retirado, que faz? Pois agora, sabes, en inverno non se fai moita cousa por a cuestión do neve, pero tamén hai, cando caen esas grandes nevadas, hai que limpiar as escaleiras, limpiar o driveway do coche, pero sempre hai algo que facer nunha casa. E en verano, pois, sabes, a veces pintar, arreglar a fora, o xardín, as flores, e todas esas cousas. J'ai couvert
espero que vos gustara. Vamos a comer logo. Veña, imos. Bueno, como podedes ver, isto é un estilo de carne afumada que se construye aquí en Montreal, en Quebec. Como se chama o prato aquí? Smoky meat. Pois que aproveite. Gracias. Bueno, pues bienvenidos a San Leonard. Esta é a nosa casa. San Aquí. Leonard, que é un barrio? Sí, é un barrio da cidade de Montreal. E aquí temos a meu irmão que está preparando o churrasco. Como te chamas? Antonio. Que tal? Campo. Encantada. Igualmente. Mónica. A ver, seguimos vendo. Ahora, si queredes, aquí temos o jardín. Ai, pero tes unha hortiña, Sí, unha hortiña aquí donde hai tomates, hai pimentos, perejil, collas de Galicia. E danseche aquí, ven. Mira que bonitas, ¿eh? Sí. Mira, las collas de Galicia, hai lechugas, hai tomates, e os pimentos de Padrón están ali atrás. Esas son as cebolas, esa é a viña que plantei o ano pasado, que está xa crecendo, que vou preparala para levar todo por aí, facer unha parra para sentarte debaixo no verano. E para facer viño? Para facer viño non, o viño ven de California. Pero tes viño, que me dixeches antes. Sí, viño teño, sí, o viño noso, que vou facer a gustar, o viño que fago na casa, pero esa uva ven de California. Bueno, está o churrasco a punto para a cena, pero sin un bo viño. Ah, pues ahora vamos a ver o viño. Veña, vamos, aquí pasan as horas. Aquí pasamos os días e as horas, e poñemos o viño, cando nos dá gana tomamos un vaso de viño, e aquí ves, isto é auténtico estilo americano, non se parece nada a Galicia, pero bueno. Pero tes aquí un mueble bar, por non decir un bar. Bueno, tú sabes que aquí no inverno é largo, entonces estamos aquí, baixamos aquí a pasar un rato. O viño só tedes na casa. Te vou invitar para que pruebes Para, o viño, onde vas, madre mía? o viño de campo. Logo levo a fama, non sabes? No. Este sano. Es vino que no tiene nada de nada. Porque Eso din todos, sí. te lo garantizo, que, Vale, que no perfecto. ten nada de nada más que uva. A ver, brindamos. Por a vosa chegada ao Canadá, a Montreal, sobre todo, e a esta casa, que é a casa vosa tamén. Moitas grazas. E imos coñecer a familia que nos Claro, falta. ahora vamos a conocer a familia. Aquí está o meu fillo Roberto, coa súa filla Sabrina, su mujer Georgia, con su hijo también Tomás, mi cuñada Pili, mi mujer Chelo. Non sabes como se chama? Chelo e mi Chelo, que pasa aquí? mi irmão Antonio, o campeón. Chelo non quere nin falar. Nin respirar. Pero despois xa fala contigo a sola. Que tal, Antonio? Ben? Sí. Canto levas aquí? Desde 63 que cheguei, con 18 anos, 48, 50, vai facer 50 anos. Fixeches o sitio, o camiño ao irmão? Primeiro va a miña irmá, despois trouxenos a todos. Ya que te dedicaches? Eu traballei na construcción. É que botades de menos Galá de Galicia? Xa non quero falar. Moito. Emocionaste. Vamos a despedirnos con un pouco de alegría, Vale, sí. un sorriso. Un besiño. Non te poñas triste. Que viñamos os galegos a vervos. Ya, a ver se paro que van ver os gallegos. Exactamente. Bueno, Eliseo, que? Despedimos. Bueno, quería dar un saludo a toda a familia de Mercurín, a todos os de Piñeira, e Monforte, a miña irmá Carmen, a miña cuñada e a miña sogra tamén, que os queremos moito, e deseándolles que a Galicia e a España que todo sea perfecto, que todo veña normal. Un abrazo grande a España e a Galicia. Chao, nos vemos. Quedamos na illa de Santa Helena con Eduardo Pereira, un profesor de bioquímica retirado que soubo que quería ser científico desde moi pequeno, cando vía traballar a seu avó en Celtia. Hey, como estás, Mónica e compañía? Vos galeguiños, que tal? Bienvenidos ou benvindos a Montreal. Son Eduardo Pereira, nací no Porriño, levo aquí 47 anos, enseñei en McGill Bioquímica e agora estou retirado. Por que hai tanta xente aquí?
Pois é un festival que fan todos os anos de comida de distintos países, especialmente dos emigrantes que viven aquí en Montreal. Pero non é somente aquí, ti vas pola calle San Laurent ou Bello Montreal e é o mismo holgorio. O verán aquí é fantástico. Si te fixas, hai moito turista americano. Pero como se distingue un americano dun canadiano, se non sabes do acento? Non, pola maneira de portarse e de vestirse. E logo? Veñen máis patéticos vestidos. Xa o canadiense viste mal porque non lle importa, para eles a vestimenta é secundaria, pero o americano é un, diríamos, en gallego un pelexo, ven de calquer maneira, non ten respeto para nada, pantalóns con calcetins a media cana, eu que sei, nótaselle enseguida. Que é esta esfera? Esta é a biosfera que con motivo da Expo do 67 os americanos fixeron para exposición moi bonita. Queredes vela? Vamos para lá. Vaya estrutura, Sí, esta estrutura metálica de 1900 figuras geométricas que antes estaban cubertas por un plástico, pero hubo un incendio e queimáronse. En ese momento os americanos regalaronllo ao gobierno de Montreal. Pero agora vese mellor Montreal, non? Seguro, está aberto e aparte puxeron a esa playa artificial e xa ves a cantidad de xente que ven. E agora que hai aquí na biosfera? A biosfera está dividida en salas como estas dedicadas ao medio ambiente, especificamente para a mellora do río San Lorenzo e como aproveitar a agua. Podes ver as basuras que se tiran, que serían reciclables e se poden aproveitar en vez de tiralas ao río. Vimos vela. Este vestido está feito de medicamentos? Sí, coas prescripcións que dan os médicos, tantas prescripcións na farmacia, a mitad se tiran ao río. Este vestido está feito con residuos das rodas dos coches e material que tiramos ao río. Telas, todo o que tiramos, incluso plásticos, que é o peor que hai. Esta sala que está dedicada? Pois esta sala está dedicada a estudiar a contaminación da agua e do aire. Eduardo, é onde estudaches, aquí ou alá? Estudiei nos dous sitios. Sí, aquí terminei a carreira, fixen medicina, pero despois meteronme, aproveitei a universidade para traballar de bioquímico. Daquela estudiar non era fácil, non? Non, eu tuve moita suerte porque de aquela había os laboratorios Celtia, en Porriño, donde meu abuelo traballaba ali por moitos anos e meteume con uns profesores que estaban precisamente en Santiago e eles criáronme, deronme de má, dicen que era unha chispa que aprendía enseguida e entón dixo que era unha pena que non estudiaran e eles me axudaron. De rapaz hai que estudialo, non? Sí. Incluso, como che digo, estaba no laboratorio con 17 anos e viu o nodo a sacarme, como dicían, o científico máis novo de España. Daquela eu non tiña nada de científico, sabía as técnicas, traballábamos na digitalina, traballábamos en moitos produtos farmacéuticos que se facían en Celtia. E despois de vindo para aquí, pois cambiei a bioquímica. La fixeches bastante. Eu penso que sí. Bueno, saímos de aquí. Imos ver o resto da illa. Está moi ben. Well, I told you once and I told you twice. Someone now will have to pay the price. There's too much pain and too much sorrow. I'll be gone a long, long time. This could be the last time. Galengos no mundo, vamos de Montreal! Onde imos agora? Imos a conducir por un circuito de Fórmula 1, cousa que non se pode facer en moitos países. O circuito chámase Gilles Villeneuve de Montreal. Pois imos alá. Alá vamos, arriba. Alonso. Gracias. Eduardo, pode conducir calquera por aquí? Sí, incluso os ciclistas, como ves, está aberta a todo o mundo. O que pasa é que, claro, a velocidade non é a das carreiras. Sí, a 300 por hora non imos. A canta hai que ir? A 30, máximo.
Aquí veñen familias... Xusto, aquí veñen máis que nada a andar en bicicleta e en patíns de rodas, a facer exercicio. Para que serve a Fórmula 1? Pois teño entendido que técnicamente é moi boa para os motores, e especialmente as rodas. Cada carreira cambian 2 ou 3 veces as rodas. Iso enséñalles tamén a dureza e a durabilidade dunha roda do caucho. Aquí en Canadá tens que cambiar moitas rodas de verán a inverno? Obligatoriamente, a 1 de noviembre tens que ter as 4 rodas de inverno. E depois, a partir do 1 de abril, xa podes poñelas as de verán. Ok, despois dunhas par de voltas que demos ao circuito Gilles-Villeneuve, vamos a ver a posta do sol de Montreal. Eduardo, que río é este? Este é o río San Lorenzo, o máis grande de Canadá. Que baña Montreal, non? Ali ao fondo. Mira, Montreal, que é completamente diferente ao ano que eu vi no 66. E logo? Non había estes edificios. E que te acordas deses tempos? Que che chocou desa época? Bueno, que pensei que cando cheguei en outubro, pensei que ainda había neve, ou que xa había neve, e non había nada de neve, era moi bonito Montreal, había moitas mulleres, cousa que eu nunca pensei, crin que había só homes, que viñan a traballar homes. Tiña unha idea moi rara de Canadá, non? E como eran as mulleres, comparadas coas de lá? Daquela, acórdate que a muller en España, especialmente en Galicia, iba moi tapada. E aquí chegou o mes de maio e asusteime, o sea, fíxome gracia de que estuveran as chavalas jóvenes xa con súas partes medias destapadas, como se ve hoxe normal. E moi guapas, cuidado, en Montreal hai mulleres moi lindas tamén. Gustache vivir en Montreal? Moito. E agora que estás retirado, a que te dedicas? Pois mira, despois de 20 anos sin ir polo centro galego, fixéronme presidente e hoxe temos festa, así que é mellor irnos pa lá. Que vos parece? Bueno, iremos. A beber unha fecha de viño, ala. Aquí tedes, esta é a casa dos galegos, que é a vosa casa tamén, estades invitados. Vamos pa lá. Pero canta xente, Eduardo? Pois isto é os socios do Centro Galego que están na súa casa e están esperando por nós. Como me tuvestes tanto tempo, estou morrendo da fame. Pero quero antes de presentarvos a Domingo Martínez, que é o noso sacapenas, é o que nos fai a queimada e que nos desfai os conxuros. Hola, Domingo. Hola. Boa queimada tes aí. Os co calor que fai 30 grados fora e aquí fai 40. Pois entra unha queimada que dá justo, verdad? Desconxúrame, compañeiro. Ti non ter brusas, Pereira. Non teño brusas. Es meigo ti. Eduardo, foi un placer estar contigo. Marchamos que temos que marchar. Pois quero lle mandar desde aquí recuerdos a toda Galicia, pero especialmente ao Porriño donde eu nacín, que é un pueblo pequeniño pero ben querido, nunca esquecido. Veña, ata logo, Galego. Hasta logo. Vamos a ir ao Festival de Jazz. Ui, vai pasar a toma falsa. Questo è un bel regalo fatto con sincerità. $5,000. Hola, pronto voy a ir a Galicia. Un saludo a todos y un saludo a Carmen en caso que esté mirando el programa. Carmen de Galicia. Volvemos outra vez.